Ben, ainda queda tempo para o Festival de Eurovisión, unha das citas europeas, podemos dicir, do ano, pero xa empezamos outra vez cas polémicas de como se ten que facer a elección, de como que non. Tamén queremos saber un pouco ata que punto os artistas galegos poden contribuir, de que maneira se están presentando para intentar representar a España nese festival, pero imos ir por partes. En primeiro lugar, presentamos a Luis Miguel Alonso, que é xornalista, moi bons días. Bos días. Xornalista e, ademais, un dos maiores expertos de Eurovisión en España, podemos dicirlo así, sen exagerar. Bueno, ti serás moi modesto, dirás que non e tal, pero... Quizás non tanto, pero bueno, polo menos teño un espazo na radio onde falo deso. Sí, sí, única e exclusivamente, prácticamente. Sí, única e exclusivamente de Eurovisión. Do Festival de Eurovisión todas as semanas. Todas as semanas, os sábados, sí, pola tarde. E hai contido para falar todas as semanas de Eurovisión? 55 anos de Eurovisión dan para moito. Dá para moito, claro, poder revisar, ir para adiante, para atrás. Tamén está connosco hoxe Enrique Ramil. Hola, más. Que te presentas aí a ese casting multitudinario para ver si finalmente es escollido para representar España. O sea que a cousa está complicada, non? Está complicada porque hai moita xente moi boa, xente con campañas detrás, grandes empresas, pero bueno, vou de 31 de 315, creo que non me podo queixar de momento. Carai. Que de Ares, por certo, Enrique. Ti es de Ares. Sí, son de Ares. Hai que Ti sempre parrando para casa. Home, Jesús. é medio paisano. Como ten que ser. Hai que dicir que, ademais, temos coñecidos comuns. Ah, sí. É unha páxina en Facebook, por certo, se o buscan, Enrique Ramil, onde xa están todos os datos para votar por él e todas esas historias. Bueno, vamos a comezar un pouco ca polémica, porque... Vaya, parece que España non dá acertado sempre na elección, porque a cousa vai en picado, despois dos terribles postos de Soraya do ano pasado, do anterior. Bueno, que parece que non despunta o tema do festival en canto á elección do representante. Sí, efectivamente. Pero parece que é un erro que non se vai corrixir, porque estamos sempre nas mesmas, non? Sí, a verdade é que cada vez que reviso as cancións que se presentan todos os anos á preselección española, a min un pouco dame a impresión de que sempre se leva o mesmo, que a xente fai cancións exclusivamente para Eurovisión, ese o gran erro que temos aquí en España, como en outros países, por suposto. Bueno, algo que, por exemplo, nos 60 sí que non era tan común, non? Quero dicir, había grandes cancións pop nos 60, xa non só españolas, senón tamén de fora, que triunfaron despois do festival mesmo sen gañar. E é algo que últimamente non, polo menos no caso español, non podemos ver. Non vemos tan de cotío. Referiste ao éxito das cancións? Sí, por exemplo, unha vez pasado o festival, por exemplo, a canción de Soraya do ano pasado non se escoitou moito pola radio. Porque a do Chiqui Chiqui sí, pero porque tiña aquel componente, non? E polo menos salvou os postos que conseguiu España nos últimos anos con las Ketchup, Son de Sol ou Soraya. O que pasa é que digamos que Eurovisión é unha arma de doble filo. Pódete catapultar a fama se quedas ben e o posto do Chiqui Chiqui podese considerar que foi un bo posto respecto aos seus compañeiros, pero está claro que no momento no que te quedas aí tan fundido no marcador como lle pasou a Soraya, eso vaite a relegar. Pero entre os eurofans tamén hai un pouco de polémica, non? Sobre o feito de que se presenten candidaturas non profesionais ou de dubidoso gusto, como este ano, que parece que a Carmele Marchante creo que está aí arrasando con unha canción un pouco surrealista. Dubidosa. Vos estades un pouco enfadados con iso, non? Co tema de que pasase a peneira a canción de Carmele. Sí, sobre todo porque Televisión Española desde o primeiro momento dixo que candidaturas como a de Carmele Marchante con esas mesmas palabras non tiñan cabida na preselección española deste ano. E de repente nos atopamos con que ali está liderando as votacións como ben dixeches. Sí, ti queres dicir algo, Enrique. Eu en concreto non teño ningún problema real con iso porque ela está, pero tamén pasei eu. E eu, se non fora a selección como foi, non podería estar dentro. Hai anos que, hai 6 ou 7 anos, Eurovisión, de repente decía a Televisión Española pois vai a ir tal persoa a Eurovisión, e xa está, non había máis. Había unha selección que non coñecíamos. Pero poderíamos facer, Enrique, é unha idea, poderíase facer unha pequena criba pois para evitar casos como este. Claro, bueno, o que pasa que non sei ata que punto se pode facer un criterio de criba. Ti és un músico serio, dedicaste a isto, moita outra xente que se presenta a este casting online, entre aspas, son músicos, é algo do que non podemos falar no caso de Carmele Marchante. Sí, vale, estou de acordo contigo en que o oficio coñecemos o xusto. Sí, pero tamén hai unha cousa, e é que eu son un músico serio, e ela, pois non, pero
ela non decide tampouco, é o público que lle está dando os votos, non é culpa dela. Quero dicir... Pero vamos a ver, pero non pode haber aquí un componente de destruir o festival desde dentro. Quero dicir, claro, a xente a que non lle gusta o festival, que non é fan, que non o segue, tal, dirá, pois vamos a votar esta candidatura porque sabemos que a probabilidade de 0 puntos é maior. Non, pregunto, non sei. Ti que opinas? É certo que existe ese mito de que a Televisión Española non quere gañar o Festival de Eurovisión e que por eso fai este tipo de accións. Eu máis ben creo que o que pasa é que a Televisión Española aboga por coller audiencia, dicir, bueno, pues estamos aquí por esta audiencia que nos respalda. Entón, saben que Carmela Marchante é unha garantía delo. Sí. A pesar de que para os eurofans isto poida supoñer un escándalo. Sí, a pesar diso. E non se podría facer algo semellante ao que fan no Reino Unido coas listas de Nadal de éxitos? Por exemplo, este ano, no Reino Unido hai unha radio que pon sempre unha lista a votación, cal é a canción deste Nadal. E este ano, xa o dixemos aquí, escolleron unha canción de Rage Against the Machine do ano 94. Quero dicir, se é como forma de protesta, non sería mellor escoller outra cousa distinta e non facer o ridículo? Pregunto. Como forma de que hai tantas formas de protestar. Quero dicir, hai grupos que non son para nada eurovisivos en España, un montón deles, non é por dar nomes, pero, por exemplo, unha canción de Siniestro Total dos anos 90. Sí, sí. Podría ser unha mellor fórmula de protesta que mandar a Carmela Marchante. Sí, que efectivamente eso que dixeches de eurovisivos é bastante puntualizable, porque é un pouco tamén, volvemos ao que decía antes do Lordi, por exemplo, de hai uns anos e tal, pero... Bueno, como non todo van a ser cousas así máis ou menos frikis, imos repasar tamén un pouco os momentos gloriosos do festival, porque o Festival de Eurovisión hai que recordar tamén que foi unha fábrica de hits a nivel internacional, o sea, de cancións que soaron moitísimo. Imos recordar un poquinho pois eso, un pouco a trayectoria, non, do festival a través, pois precisamente diso, non, de actuacións históricas, por exemplo, o que me recordan os diadas españois é a de Maciel e o La La La, pero isto parece que vai ser difícil que se repita, non? Tamén por cuestión de como se organizan os votos e o sistema de votación, non? Sí, quizás, hombre, no ano de Maciel, pois cantos países participaron? Tería que facer un pouco de memoria, pero evidentemente non chegaban os 20 países. Agora estamos cun macro festival de Eurovisión, no que hai que pasar unha criba de 2 semifinais, chegaron á final, e ainda que España sí que se pasa as semifinais polo alto, o certo que son moitos países votando. Sí. E aí, pois, que xa influen un pouco as amizades que hai entre países veciños, nos que España non ten tantos veciños. Claro, e o mellor tamén é unha maneira de que a xente di, pois vamos a mandar aquí a calquera, porque total, fagamos o que fagamos, non hai... De todos os xeitos, eso é un mal planteamento. Sí. O veciñismo, que como se deben chamar, nunca condicionou o gañador do Festival de Eurovisión. Cando un país levou unha canción pois, que deu aí no cravo, gañou igual a Eurovisión a pesar desas amizades. Sí, sí, sí. Porque, por exemplo, o caso do ano pasado, ¿no? O caso deste rapaz que arrasou. O de Noruega, sí. O de Noruega, sí que por eso se celebra este ano en Oslo. Alexander Rybak, efectivamente. Pero este rapaz tampouco escoitamos falar nada del, non? Dunha vez que gañou o festival, a canción moi bonita, o violín, triquililili, moi ben. Pasa segundo que anos, non? Supoño que Noruega será un éxito instantáneo. E no resto de Europa? Sí, realmente hai países de Europa no que está arrasando, no que está de primeiro nas listas de éxitos. O que pasa é que aquí en España, debido á devaluada que está a imaxe de Eurovisión, pois hai xente como Alexander Rybak, que é o gañador do ano pasado, pois non ten tanto éxito. E a vos extrañavos, en serio, que estea tan devaluada a imaxe de Eurovisión en España? Non, claro, evidentemente, o feito de ter ese historial que temos últimamente de tan malas posicións fai que a xente pois desacredite o festival. Xa pasou nos anos 80, que cada vez que remataba o festival salía o xurado, que en Europa non nos entenden. Xa, mira, un momento clave foi a actuación de Rosa tamén, Rosa de España, que estivo aquí novos días. Sí. Fixe unha actuación da que todo o mundo falaba, non sei que, parecía. Non houve forma, claro, tampouco. Bueno, de Rosa tamén se deu un pouco a canción de Rosa era moi típica, moi de andar pola casa, non era algo excepcional, que era que se empezaba a buscar. O que pasa é que sí que foi alto foi a expectativa, entón o mellor o golpe foi tamén máis. É que foi un casting dun ano, dunha temporada de televisión. E David Civera, que foi o ano anterior, quedou un posto antes que Rosa, e non tivo a sin mesma tanta repercusión. promoción. De todos os xeitos, David Civera quedou un posto antes, pero con menos puntos. Eso tamén depende un pouco do cómputo xeral. Claro.
Pois ao final conseguiu máis puntos que David Civera. Aí temos o dato dun experto, Sí, home, sí. Para saber que tiña máis Porque puntos. igual que os de David Civera fútbol Ross. controlan os goles Mi de madriña. dar aquí o compañeiro, madriña. Eso é un ten aí dato- anotados os puntos, sabe perfectamente. Bueno, tamén en internet hai páxinas que se Moitísimas. contan nada, punto por punto que país lle dá. Por certo, a relación cos outros países nos seguen beneficiándonos o de sempre, non? Portugal, Andorra... O de Portugal é un pouco un mito. Últimamente sí que é verdade que Portugal nos beneficia bastante, pero se facemos un estudio das veces que nos votou Portugal e as que nos deixou de votar, Portugal está aí na metade da táboa dos que máis nos votan. Sí. Efectivamente, sí que agora, polo menos, parece que é máis amizade co ese país. Logo iremos a Portugal, para Cal é o saber que máis como viven vota, por eles. curiosidade? Como? Cal é o que máis nos vota? Creo que é Grecia, pero ese dato sí que non o teño. Non te preocupes, era simplemente curiosidade. Curiosidade. No, que digo que despois imos ir a Portugal para ver como viven ali tamén o tema do guai, festival. estupendo. Pero antes temos que ver a túa candidatura. Señor Ramil, imos escoitar a súa canción. Perfecto. Que lle parece? Moi Veña, ben. imos poñela. Windows Movie Maker, ainda que non me parece. Los hai peores. Hecho está que las lágrimas no curan si se vuelven de cristal. Solo una vez más quiero despertar entre pétalos de rosa y sueños de revolución. Solo una vez más. Oye, que ben soa isto, Que boa pinta. E que dicías, en que posto andas de momento? 31 31. de 315. Xa. Pero polo menos entre os galegos ou os que se presentaron por unha provincia galega está de segundo, que eso Bueno. non é despreciable. Sí. Bueno, dicías que este vídeo que fixeches nada, nun periquete. Isto que Sí, de... bueno, non o contes, feito por pero un mesmo. o vídeo fíxono unha amiga miña que se chama Fanny, que vive diso, Sí. pero o montaxe fíxono eu en nada, 20 minutos que estiven aí. Oye, ti imaginaste aí en Oslo? No, Non. no, que tiña que sinceramente ser? está moi complicado. E, home, imaginarme, pois, claro, por imaginación, sí, pero... Bueno, imos repasar outros candidatos galegos, que hai moita variedade. Non sei ti como o ves das candidaturas que se presentaron, bueno, son pedaciños distintos, distintos retazos de vídeos presentados por cidadáns galegos para Eurovisión, pero ti o nivel como o ves das nosas candidaturas? Hai A ver. propostas interesantes que se ven totalmente reflectidas nos votos, o sea, aqueles que pasan 2000 votos, eu creo que son, polo menos, pois eso, que teñen o seu punto de interese. O que pasa é que o que dicía Enrique, que este ano está moi difícil porque solo os 10 millores dos que se votan na web pasan a gala, non é como ano pasado que pasaban ata 30. Entón, pois, aí a verdade é que a esperanza... Claro, está complicada a cousa. Unha cousa que quería preguntar, houve alguén que se presentase en galego? Non, nunca. Non. Nunca se presentou. Pero está permitido? Sí, sí, por Teóricamente suposto. sí. Sí, sí. Porque houbera aí anos co La La La, precisamente, de Maciel, houbera unha polémica porque a canción era en catalán originalmente, era de Joan Manuel Serrat. Sí, pero daquela estábamos falando do franquismo, Claro, ainda que as normas da Unión Europea de Radiodifusión permitían que se presentara en catalán, o franquismo evidentemente non quería que fora... Impuxo o castelán. De feito, puxeron a Maciel por iso, porque iba a cantar a Serrat e dixo que a última hora que a cantaría en catalán. Pero sabes que pasa? Que países como Francia, que son máis centralistas, porque é así, presentaron candidaturas en linguas que non eran o francés. En bretón no ano 96, efectivamente, ainda que non tivo moito éxito, Xa. bueno, outras veces en inglés. Bueno, pois a xente que se presenta a Eurovisión tamén que presente temas Para en o ano que galego. ven home. era unha boa idea, non? Claro, podía ser aí compoñer un tema en galego trazo distintivo, por que non? Sí, sí. Bueno, falando de Portugal, imos ver como viven eles ali no país veciño a cuestión de Portugal, e que temos xa en liña a Raquel Rosa. Contanos, Raquel, moi bons días. Bos días. Aquí en Portugal o representante do país en Eurovisión escóllese dende o ano 1964 a través do Festival da Canção, que é un concurso de televisión que se retransmite dende hai décadas na canle 1 da televisión pública portuguesa, da RTP. E este ano tamén se celebrará ese Festival da Canção. Será o vindeiro mes de marzo, pero xa comezou o proceso de selección dos posibles temas que poderían representar a Portugal no Festival de Eurovisión que este ano se celebra
será en Oslo, en Noruega. Dende hoxe e ata o vindeiro día 27 xa están na internet, na web da RTP, todas as cancións que pretenden representar a Portugal. E xa todos os portugueses poden votar a través da internet cales son os seus temas preferidos. De aí sairán 24 temas que irán a 2 semifinais con 12 temas cada un e a unha final. Nesa final, a metade dos votos emitida polo público e a outra metade emitida por un xurado formado por prestixiosos nomes da música en Portugal, eles irán o representante portugués no Festival de Eurovisión. Hai que decir que aquí en Portugal normalmente tomábanse máis en serio iso do representante para Eurovisión, pero este ano parece que esa moda española de que a xente do mundo máis friki ou as estrelas da televisión queran representar a España en Eurovisión, pois parece que esa moda tamén cruzou a fronteira e chegou ata Portugal. Este ano a noticia aquí é que se presentan para Eurovisión os Homes da Luta, que son un grupo de humoristas que se dedican a reventar con música e con gritos todos os eventos serios que celebran en Portugal dunha forma, eso sí, respetuosa e humorística. Por exemplo, unha das últimas que quixeron reventar foi a toma de pose do primeiro ministro. Pois ben, eles este ano tamén queren representar a Portugal. Isto é unha anécdota, porque normalmente os cantantes que representan a Portugal son nomes recoñecidos da música portuguesa. Algúns dos que poden soar aí en Galicia son, por exemplo, Sara Tavares ou Dulce Pontes. Pero a pesar de que Portugal parece que se toma máis en serio que España esto de Eurovisión, nunca conseguiron gañar o festival e o país veciño a mellor clasificación que conseguiu foi o 6º posto acadado no ano 1996. Así é máis ou menos como funciona a selección do cantante que representará a Portugal en Eurovisión. Mañá regresamos, bons días. Veña, ata logo, graciña Raquel. A verdade é que a canción do ano pasado de Portugal estaba así bastante ben, non? Sí, de feito estaban tras mías favoritas. Predilectas. Enrique, ti, nada, se non sabes esta vez, o ano que ven podes presentarte por Portugal. Sí, Quen sabe, estaría non? ben. Prohibido non está. Prohibido No, non está, hai xente está claro. que foi por outros países. Falaban de que Soraya se presentaría con Kate Ryan este ano, falaban. En Bélxica. Sí, por Bélxica, Sí, por Bélxica. Pero bueno, ao final Soraya acabou dicindo que ela se presentaba outra vez era por España, e de feito diso, que tiña en mente volver a presentarse para sacarse esa espiña. Xa. Bueno, é difícil, Luis, pero vamos facer un pronóstico. Ti por onde pensas que acabarán indo os tiros do representante de España este ano? É que Versión temos aí- friki, versión non friki. É a Eu pregunta. teño a esperanza de que, como este ano vai a haber 50% de voto dun xurado, nomeado por Televisión Española, 50% por Televoto, que o xurado non vote a Carmele Marchante e deste xeito pois, logre ir a Eurovisión Coral Segovia, que nestes momentos está no segundo posto das votacións na web. Esa quedou de segunda detrás de Chiquilicuatre, parece que é unha cousa... Sí, sí, no, e aparte unha rapaza que non é así excesivamente coñecida. Luis Enrique, nada, moitísimas grazas, a ti moitísimo éxito, a ver se pasas a peneira definitiva, e quen sabe, mellor estás ata en Oslo, quen sabe, iso nunca se pode dicir. Veña, ata logo. Agora unha pausiña e a volta as noticias da unha.